Vamos a contar unha adivinanza. 100 e 100 e 100 e 100 e 100 e 100 fillos ten, e todos con leite mantén. Mirade que fermosura. Estes cómense así directamente, pero se queredes algunha receta, decideme que queredes mermelada, embotado, desecado ou tarta de figos. E que están tan bonitos e son tan ricos. Esta é unha das cousas que me gusta esperar a que sea o tempo deles. Por iso non me gusta gardalos, nin envasalos, nin embotalos. Prefiero esperar que sea o tempo. Mirade que cousa bonita. Bueno, está un pouquiño verde. Pero igualmente colles así